Son Carlos Pérez Alonso, xa non cumplo 90 anos porque só cumplín. Estive en 3 Olimpiadas, o de Roma, o de México e o de Múnich. Con Carlos teño unha relación moi estreita desde moitos anos. Ademais, coincidimos na Olimpiada de Roma, que foi a primeira dele e a primeira miña. Ali íbamos como novatos os españoles porque veíamos ali figuras mundiales de Estados Unidos, de Inglaterra, de Rusia. Carlos Pérez Alonso é un personaxe que é irrepetible, non hai outro como ele. Cantos me preguntan cal foi o maior triunfo, tuve moitísimos. Eu considero o máis importante foi haber conocido a Isolina Carrera, a miña muller, e casarme con ela, claro. Amizade olímpica, de contado, no quen anda aí. Esta tarde imos coñecer a historia de dúas lendas do deporte galego. Carlos Pérez ten 90 anos e participou en 3 Xogos Olímpicos en atletismo. E Franco Cobas ten 86 e participou na categoría de remo nas Olimpiadas de Roma no ano 1960. Aí están entrando no noso estudo. E foi na capital de Italia onde comezou a relación de Carlos e Franco. E 65 anos despois manteñen a súa amizade. Nuns minutos contanos a súa historia de esforzo e de resiliencia, unha historia pegada ao deporte, e pasaremos unha boa tarde con eles. Moi boa tarde a todos, faltan 5 minutiños para as 4 da tarde, estamos en directo no Quen anda aí, e moi boa tarde, Beatriz Manjón. Como estás? Moi ben acompañada, fantásticamente acompañada por este público. Por certo, unha dúbida, ti onde agochas este papelón que eu levo? Levo aquí. Tes un truco? Eu levo aquí. Ah, claro, é que a min dixeronme, por que levas todo ese papelón? Pero non teño onde agochalo. Enrique, como estamos? Pois de momento estamos ben. De momento estamos ben, pero ten que estar... Eu confío en vostede, porque eu son unha persoa nerviosa e eu sei que vostede ten ploma. Ah, moi ben, moi ben. Faremos o programa en colaboración. Vale, non te preocupes. E Carmen vaime lembrar, porque eu, máis que de memoria inmediata, son de desmemoria inmediata, vaime lembrar de onde veñen, ademais de Arbo. Mira, a maioría somos de Arbo. Logo hai de Cañiza, Creciente, As Neves e Salvaterra. Tome o micro que vai estar moito máis cómoda. E teñen vostedes o 12 de outubro a festa da colleita, verdade? Sí, sí. En que consiste exactamente esa festa? Bueno, pois... Pegueo vostede como a galloso. Eso como así, tipo galloso, poña o ben aí. Bueno, pois o 12 de outubro, bueno, pois cando se celebra unha festa tradicional da colleita, de todo que se recolle no campo, e entonces, pois bueno, tamén hai unhas ofrendas a San Martiño, a Santa Isabel, e bueno, pois unha festa, pois... moi bonita. Moi bonita e moi divertida. E penso que a actuación estelar é a de Enrique, que é o Manolo do bombo de Arbo. Estivo na primeira, mira, ali estou. Sí, vi unha fotografía un momento tocando bombo, era ti, non? Na primeira festa, sí. Vale, eu necesito que me faga unha demostración hoxe en directo. É posible co bombo, sí. Así espertamos todos, non vai a ser que na casa este a xente dormindo a sexta. Pois non sei, unha composición, o que vostede lle pida ao corpo. Pero compárate que creo que me dixo que é capaz de tocar o bombo e a armónica a vez. Ah, pois iso é máis interesante aínda. Ah, moi ben. Teño que apartarme ou algo? Non. Vale. Pero non me dea co mazo. Non me dea co... Non, Veremos. Unha treboada, pois se hai tempo por min perfecto. Aprendí con unha rapariquiña que tiña, vamos a la Gancela, tiña 6 anos ou 7. 6 anos? Daba un xeito rapariña. Ai, pois veña. Mira, que era? Fantástico, Enrique! Que composición, que maravilla. A mí o que máis me gustou é o movimento seu de cadeira mentres dalle o bombo. Pois aprendí con unha niña pequena, 7 anos. Así? Isto é como case... Un reggaetón en xebre, non? Ven sendo este movimento de cadeira. Isto é en directo. Pero flipé que toca a armónica do revés. Toca a armónica do revés. Mira. Empeza polo agudo e vai polo grave, toca do revés. Non. Empeza polo máis baixo, empecé polo agudo. Empecé por aquí. Ao revés? Non, hai que por alto. Así, vale. Do alto para baixo, non. Que non toca ao revés o Para ti que vas a enseñar a mí. Sí, señor, eres un papa verso. Un
Vámonos, don Enrique. Pareceme increíble, Enrique. Básicamente, esos son os títulos que teño. Que dixo Enrique, nin puta idea. A ver, vostedes saben cal é a noticia do día? E ti, Juan, sabes cal é a noticia do día? Cal é a noticia do día? Pois a noticia do día é que se busca un Papá Noel que fale nin máis nin menos que 4 idiomas. Como será iso? Será un... Faga vostede o ho, ho, ho en inglés. En inglés en algo, yes. Non, pero digo, ho, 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 como sería ho, ho, ho en inglés? Ho, ho, ho. En galego, ho, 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 como sería? Ai... Oh, oh, oh. Oh, bastante, non? No, en francés sería como... Bueno, eu vou pedir un botellín, un bier. Bueno, total, que dentro de nada o mellor nos piden os Papá Nois que fagan un máster ou algo así. Claro. Nos fixemos casting aquí de Papá Noel, estamos vendo as grandísimas actuacións de Otavio Zala, de Marcos Pereiro, Toñito de Poi, e realmente hoxe noticia en Vigo, buscan Papá Noéis, axudantes de Papá Noéis tamén, e entre as cousas que piden moita cousa para Papá Noel, falar 4 idiomas. Sí. A vostedes que lle parece que pidan 4 idiomas para facer de Papá Noel? É difícil, É difícil. Escarrichar, con grazas Sí, en vasco. é que- No, dígame vostede como é ho, ho, ho en vasco. Bona nit, bona tarde. Bona- Nin puta idea. Despois falaremos de, si queren ser Papá Noel, poñanse en contacto tamén con Grazas, nós, que Enrique. buscan o Cocido de Vigo, Venga. e de contado tratamos un pouco esta noticia un pouco máis polo miúdo. Dadelle un aplauso a Enrique, que é un fenómeno. Moitísimas Toca grazas. armónica do dereito, do revés, do que faga falta. Beatriz, vete Ímonos. comigo que imos facer deporte. Perfecto. Pero ademais é unha disciplina que une o yoga, o pilates e o ballet. Alguna destas tres te defendes? Eu fixen un poquinho de ballet cando sí? era pequeniña, sí. Pero nada,